Nuestro presidente de Cluergal, del clúster de renovables, José Ramón Franco. Así que adelante, por favor, unas palabras. Bueno, pues buenos días a todos y a todas, bons días, consellera, director general, compañeros, compañeiras, autoridades, se algunha queda por aí que non teña localizada. Haber aterrizado aquí nos últimos minutos, pois me levantou un pouco ese espírito combativo que normalmente levamos casi sempre os empresarios, pero como teño unha regulación que me marca o Oriol, vou intentar non salirme dela, pero é verdad que me parece que este último tema nos afecta a moitas das empresas que estamos vencelladas á cadea de valor. E non me podo sostraer un pouco pois a esa non digo opinión, pero sí sensación que temos dentro da cadea de valor, e é que somos parte importante, imprescindible, diría, de todo isto. Como moitas outras entidades, eu creo que aquí no sector enerxético todos temos unha parte de responsabilidade, unha parte de participación, unha parte de interés, nos vai a vida en elo en algúns casos, e, polo tanto, pois quero, se ao caso, reforzar un pouco algunhas das posicións que eu creo que salieron aquí, seguramente en outras ponencias tamén salieron temas interesantes. A ver, que para calquer país o tema de enerxía é crucial. Non é un sector calquera, é un sector estratégico. Eu non sei se a comparación pode ser axeitada, pero se a sanidade, a educación e algúns dos elementos son prioritarios, eu creo que desde o momento en que temos un cero enerxético, todos somos conscientes de que se a enerxía non a poñemos no primer nivel, evidentemente todo o demais pode caer. Se pode caer, non se cae, evidentemente. Se a todo isto lle sumamos que temos que contribuir á descarbonización e a un mundo máis limpo, pois estamos añadindo un valor máis ao entorno enerxético, non? E todos os que participamos na cadea de valor pois temos o interés, evidentemente, de reforzar calquer posición que contribuya a que isto teña unha evolución e unha consolidación importante. Como presidente de Cluergal, evidentemente unha entidade que trata de aglutinar a unha parte importante desa cadea de valor que damos soporte desde proxectos, fabricación, montaxe e mantenimiento, e non somente no entorno de enerxías renovables, sino que moitos de nós vimos dos sectores da enerxía tradicional e hoxe estamos aquí sobrevivindo un pouco porque temos unha experiencia, un capital humano, unhos recursos, unhos medios, unhas capacidades productivas que, sin lugar a dúbida, para moitos que por razón de edad se acordarán, Galicia foi pionera na implantación da enerxía eólica porque se utilizaron a maior parte dos recursos que estaban vencellados a outros sectores e que nese momento se volcaron. Primeiro, estábamos vencellados ao sector tradicional da enerxía, térmicas, hidroeléctrica, fundamentalmente, pero que fomos capaces de dar soporte ao desenvolvemento de todos esos proxectos que hoxe moitos deles ainda están vivos. E esa industria e esas capacidades en gran medida se perderon por os problemas derivados dos paros, a falta de continuidade nos proxectos, se perderon pola falta de, quizá, colaboración en algúns entornos en donde en moitos casos se olvidaron desas empresas que habían feito unha aposta importante para estar neste sector, unha aposta importante arriscando en moitos casos incluso a propia economía da empresa. E, encima, pois, a isto añadimos que eran casi sempre empresas familiares. Cando nace Cluergal, tiñamos unha expectativa e era participar nunha das voltas do Plan Eólico Galego. Se nos cae e dos números de socios que non eran moitos daquela, quedou só un 10 ou un 15%. Esas empresas desapareceron. Eran empresas importantes, con unha aposta moi forte polo sector, pero ese parón contribuiu a que esas empresas non pudesen soportar ese parón, non tuvesen capacidade para diversificar a súa actividade, manter as súas capacidades e, polo tanto, pecharon. Hoxe nos lamentamos de que Galicia
salvo en algúns conceptos moi concretos, estamos fora do circuito das capacidades importantes para dar soporte a novas implantacións de parques eólicos. Non ten nada que ver as máquinas que fabricamos hasta que hai este parón, chegamos a 2 megavatios, 2,5 como moito. Hoxe estamos falando de outras potencias moito máis altas, con capacidades que non temos nin en Galicia e poucas en España. As próximas máquinas, Manel, creo que podría corroborar a historia aquí, van a ter caracteres chinos colocados na maior parte dos componentes. Nos dá moita pena que isto suceda. Avisamos con tempo. O que pasa é que, a veces non tiñamos o amplificador adecuado para que isto tuvese... Eu creo que hoxe é impensable poder recuperar as capacidades que no seu día empezamos e coas cuales hoxe podríamos estar na mellor posición, a nivel europeo, tendo en conta que unha das plantas industriales que contribuiu a dar un pulo importante ás empresas locales era a actual Navantia, hoxe Seanergies, en donde non fabricamos máquinas, pero fabricamos apoios para a eólica marina. Curiosamente, temos a maior diversificación de produto dentro da eólica marina en Navantia Fene, Ferrol, por diversidade de tipos, tipo jackets, monopiles, flotantes, pero vamos a ter un parón dentro dun tempo precisamente porque non se sacan adiante a subasta na eólica marina, porque algúns países están pegando un giro respecto á implantación de eólica e vamos a ter un baixón. Evidentemente, habrá que valorar cantas empresas das que ahora estamos vinculadas, vencelladas a este negocio, vamos a ser capaces de sobrevivir este bache. É importante que se teña en conta que a cadea de valor hai que axudarlle a manterse cando tamén hai reducción de actividade, para non perdela. Se solamente nos apoyamos en ela cando hai demanda, pero querémola ter cando faga falta, non podemos tirala pola borda. O mesmo ocorre co mantenimento de operación de parques. Evidentemente, moito nos desviamos hacia unha actividade que é interesante, porque, ao fin e ao cabo, a vida útil dun parque eólico posiblemente xere tanto ou máis economía que a de o montaje e a construcción. Pero, claro, hai unha actividade vencellada a este tipo de actividades que é necesario tela moi en conta, pensando sempre en que a vamos a necesitar, porque eu creo que os que estades aquí, moitos deles conocedes perfectamente a dinámica de mantenimento dun parque eólico. Se nun momento determinado non hai mantenimento do parque eólico, teremos un cero como que temos, pero permanente, porque un cero puntual se resolve en 18 horas, pero unha falta de mantenimiento normalmente vai desembocando nas máquinas que empezan a perder capacidade para poder seguir producindo, empezan a ter problemas que afectan a algo máis que a produción, poden afectar incluso ao tema medioambiental, á seguridade das persoas. Se non facemos un mantenimento correcto, axeitado, evidentemente esas máquinas se van a acabar moito antes. Pero é unha actividade que nos leva dado moito soporte. E hai un chamamento tamén aos promotores. A veces se nos enche a boca dicindo que vamos a apoiar a industria local, vamos a apoiar as empresas locales, pero logo se contrata o mantenimiento en Alemania, en Dinamarca, en Francia ou en calquer sitio, menos na comarca onde realmente temos as infraestructuras que están producindo enerxía. Co cual, non é unha crítica, pero a todos aqueles que estamos, os que poden estar e os que terán que estar, evidentemente, creo que hai que ter unha certa consideración e ver en que medida todo este desenvolvemento da eólica sigue mantendo capacidades e recursos. Tendo en conta, ademais, que somos unha fonte de formación, a maior parte das actividades que están desenvolvendo, eu creo que na maior parte do mundo hai casi sempre algúns galegos. E xa digo algúns, porque son moitos os galegos que iniciaron a súa andadura profesional fai moitos anos en Galicia e hoxe están polo todo o mundo dando soporte, da igual que sea eólica terrestre, que sea eólica mariña. Curiosamente, a veces me acordo, o primeiro libro que se editou, manual, de mantenimento de parques eólicos, se editou en Cedeira. Non se editou en Dinamarca, nin se editou en Barcelona, se editou en Cedeira, Nois de Cedeira. Ainda anda por aí, cando había pouco coñecemento, pois iso sirve para que moita xente se enterara de como se facía todo iso. Bueno, perdonade por isto, pero que tiña a necesidade de soltalo, porque esta última intervención creo que dá pé a moitos a falar moito desto, non? E penso que... Por suposto, neste momento que procede o preámbulo do peche do acto, que o realizará a conselleira, a cual estamos moi agradecida polo esforzo e o traballo que está facendo, discutible sempre, non hai nada que se faga, o único que non é discutible é o que non se fai,
e podíamos discutir, que como non se fai é discutible. Neste caso pode ser discutible, pero evidentemente hai un esforzo e hai un traballo, unha dedicación e un empeño por sacar adiante a situación na que estamos neste momento. Teño que felicitar tamén, non me queda máis remedio, porque además creo que é unha obriga a todos os asistentes destas 3 xornadas, porque sin vosotros isto non ten sentido. O esforzo que pode facer Oriol, que fagamos desde o clúster, que faga desde a administración, está moi ben, podemos xustificar que facemos, pero o resultado sempre se valora en función da participación e da asistencia a este tipo de xornadas. En este caso, son 3 días, ademais, creo que para calquera de vos que asistides, seguramente moitos asistichedes os 3 días, pois xa é un esforzo importante. Bueno, pois o esforzo que supón tamén a organización de todo isto creo que tamén merece un recoñecemento, porque ademais tedes que ter en conta que en Cluirreal traballamos coa estrutura mínima e variable. O sea, que quero isto dicir? Que non temos un coste fijo de estrutura e temos que facer este tipo de actuacións donde hai pois, o equipo que traballa, empezando por Oriol, Nonito, que ainda que digamos, empleado do Grupo INTAF, pero colabora activamente en isto, pero logo depois Oriol ten a habilidade de conseguir a colaboración de un entorno moi importante de persoas que en moitos casos de forma totalmente desinteresada desde o punto de vista económico, moi interesada, sin embargo, pola participación e por aportar a todo isto, pois tamén colaboran co cual, como presidente de Cluirreal, tamén agradecer, evidentemente, aos asistentes, aos participantes, por suposto, aos ponentes e todas aquelas persoas que participan. Sabemos de antemano que é complicado meterse nunha historia destas porque o mismo que como xe bichedes que se abre un pequeno debate, cousa que é moi importante e interesante en algúns aspectos, pois, bueno, hai que vir aquí, hai que traer algo preparado e hai que estar disposto ou disposta pois, tamén a aportar valor a sentarse na silla. Quedar políticamente correcto está moi ben, pero logo, ao final, o rendimento é baixo. O sea, eu creo que hai que debatir, hai que falar, hai que expoñer, sin ánimo de molestar a nadie, a ninguén. Co cual, ponentes e colaboradores, evidentemente, tamén, para a nosa parte, un agradecemento. Nada novo que vos poida contar sobre o tema dos retos. Evidentemente, creo que saliron nas diferentes jornadas, as cuales, lamentablemente, non puiden asistir a maior parte delas, pero como coñezo o contenido e coñezo en gran medida a problemática, supoño que foron interesantes desde o punto de vista de que nos dé unha perspectiva de o que a importancia do sector, a importancia da cadea de valor, a importancia de todos os agentes que participan nesta actividade, neste tema e, por outra parte, pois, todos teñen moito que decir, moito que contar, pero tamén é verdad que a problemática é tan amplia, tan dispersa, que nos gustara ter unha solución ou un interruptor que no tema eléctrico se desconecto, e encima se varía a tensión. En fin, creo que son aplicables os temas conceptos eléctricos para darse unha imagen, unha idea do que difícil que supón resolver a situación actual. Non me cabe a menor duda que, independentemente de que haya aciertos ou non, a voluntad de sacar adiante isto é alta. Evidentemente sabemos que hai entidades, algún grupo por aí, algunha entidade das quales prefieren non falar dela, que evidentemente é o non polo non e contra iso, estamos acostumados a loitar, damos moitos anos que o non polo non, pero creo que no fondo hai moita máis xente que pensa na parte positiva que na parte negativa de todo isto, non? Pouco máis me queda que insistir quizá, e iso me corresponde por o cargo que ostento en Cluirreal, a necesidade de participación. E iso tamén incluye, evidentemente, porque a nosa economía, a de Cluirreal, tamén se basa no número de socios que os asociades. Isto non é un club, isto é unha entidade que creemos que aporta valor non solamente aos participantes, sino tamén a aqueles que non sendo participantes, vides aquí, participades, pero creo que tamén cabe, como suelo facer sempre, e pedir que os que non sean socios que se vayan asociando a cuota mínima, e os que xa son socios, pois que fagan esa labor de difusión e de que nos traigan amigos que se queren incorporar a esta familia, que eu creo que vale a pena. Pola miña parte, nada máis, moitas gracias, e xa dou paso á conselleira para que nos faga o peche destas xornadas. Moitas gracias.
Bueno, muchísimas gracias. Con un presidente como el que tenemos no necesitamos comerciales.